Lleira, benvido, señor Almuíña. Volvemos a coincidir xuntos, antes en Povisa, hoxe neste Parlamento, pero sempre do mesmo lado, vostede co poder e eu defendendo os dereitos da clase traballadora e da maioría social. Pero, sobre todo, quero felicitar a Povisa, porque volve a poñer conselleiro de Sanidade, se ve que é requisito imprescindible ter traballado na dirección de Povisa para despois pasar a ser conselleiro, porque aí se aprende como explotar o personal sanitario dunha forma realmente efectiva. Señor presidente, na súa intervención desta mañán presentounos unha visión carente de toda autocrítica, chea de xeneralidades e que fuxiu de analizar as debilidades da ilusoria recuperación económica e o seu menor desenrolo en comparación co resto do Estado. Porque a realidade desmente a súa campaña publicitaria que pretende empregar como gancho unha renovación parcial do goberno como se iso garantira un cambio das políticas antisociais que leva practicando o PP dende sempre, pero concretamente dende que vostede, presidente. A non ser que con este cambio de goberno vostede queira recoñecer que o calamitoso estado no que se atopa a nación galega é resultado das súas políticas contrarias aos intereses da maioría social, esa a que agora di que quere escoitar. Si así, benvido sea. Conto entón que esa nova actitude de escoita activa que vostede proclama se traducirá na aprobación de todas as resolucións presentadas pola oposición e que buscan un reparto máis xusto da riqueza, uns servicios públicos gratuitos, universais e de calidade e, polo tanto, entre outras accións a levar adiante a partir de hoxe, o goberno galego derrogará a lei 1/2012 de medidas temporais en determinadas materias de emprego público. Porque a realidade é que está a padecer Galiza require recuperar todos os dereitos usurpados á maioría social, á clase traballadora, ás persoas pensionistas, á infancia e ás persoas maiores e dependentes. En realidade, se facemos un balance do seu goberno, podemos afirmar objetivamente que a herdanza que deixa o goberno Feijóo en Galiza é a mesma que o goberno Rajoy nos deixa dende Madrid: menos e peores servicios públicos, desamparo das persoas máis vulnerables empuxadas a pobreza polas súas políticas, paradas e parados en prestación alguna, traballadores pobres que teñen que acudir á solidaridade familiar ou das ONGs para comer, emigración forzada na que se inclúen as mozas e mozos máis preparados da nosa historia, sectores estratégicos como agro e o mar abandonados fronte aos monopolios e sometidos a caprichosa regulación europea e española que sempre vai en favor dos poderosos, consumidores sometidos ao interese do oligopolio eléctrico e financiero, liquidación das caixas de aforro galegas que finalmente venderon a prazo de saldo a Branca Estanxeira, mulleres e nenos que siguen sufrindo a violencia machista en medios, sen medios de subsistencia nin a protección imprescindible para as súas vidas, familias expulsadas das súas casas pola mesma banca que arruinou a toda a poboación. Corrupción, corrupción e máis corrupción. Tanta corrupción que a cidadanía é incapaz de facer seguimento de todos os casos que se acumulan nos xulgados de todo o Estado e que debeu converter o Partido Popular no mellor cliente dos abogados especializados en tramas corruptas. Pikachu, Pokémon, Bárcenas, Patos, Zetas, Marcial Dorado, podemos seguir. Mentres, a parte xan e demócrata do Poder Judicial, cos escasísimos medios físicos, técnicos e humanos dos que dispón, debe sortear as mil dificultades que o réximen podre do 78 lle pon constantemente coa intención de evitar que saian a luz pública as súas vergoñas e os seus excesos. Pero a maior das corrupcións é o roubo a rendas de traballo para evitar momentaneamente a ruína dos especuladores financieros. Sí, a maior corrupción é o espolio aos traballadores e traballadoras asalariados, labregas e labregos, mariñeiros, autónomos e os pequenos e mediarios empresarios aos que se lle desposeou de dereitos, cartos e servicios públicos en beneficio do oligopolio financiero, eléctrico e das grandes constructoras. Rescataron a banca a conta da maioría social e de hipotecar as administracións públicas por varias xeracións. Empobreceron a xente para salvar os responsables da crise, aos que venderon preferentes, aos que lapidaron o aforro galego nos seus excesos, non sen antes asegurarse un bo retiro.
Inde así, o goberno que vostede preside non perdeu tempo en poñer en liquidación as caixas de aforro galegas, non só coa súa bancarización, senón tamén pondo o aforro galego e o patrimonio cultural das caixas en mans estranxeiras. Iso, sí, unha vez arruinado o país e tras o seu rescate e bancarización, agora devolven o esforzo negando sistemáticamente o creto ás persoas e ás pemes e autónomos, ao tempo que expulsan as familias dos seus fogares, claro está, co beneplácito dos gobernos galego estatal. E podemos falar tamén do sector naval. Señor Feijó, o seu goberno nin defendeu o sector naval público galego nin o privado. O dique flotante non pasou de ser pura propaganda electoral, unha indignante propaganda electoral a conta do desemprego e da desesperación da clase traballadora de Ferrolterra. En canto naval privado, fixo como coa banca, facer de promotor inmobiliario para vender a prezo de saldo o mellor estaleiro da Ría de Vigo a un inversor estranxeiro. Pero tamén podemos falar da automoción. Se torna o que a Xunta actúa como unha asalariada de Citroën, sendo incapaz de comprometer a multinacional co reparto da carga de traballo ás empresas auxiliares do sector instaladas no noso país. Porque do que non cabe dúbida é de que só hai un tema tabú para o Partido Popular, un tema intocable, onde a Xunta está atada de pés e mans, sen posibilidade ninguna de influir os dereitos da clase traballadora. O Partido Popular o ten claro. Ese é un tema entre empresa e traballadores. Se realmente isto é así, por que non se abstén de intervir cando os traballadores convocan folga, salen en manifestación ou acusan a patronal? É claro, esa imposibilidade de mediar entre patronal e clase traballadora e a comprensión absoluta da necesidade de aumentar os beneficios empresariais leva a que a Xunta sin IVA de actuar para defender que os salarios galegos se sitúen na media do Estado. Unha brecha salarial que condena a Galiza a emigración, a un menor acceso a cultura e ocio e a unha poboación xubilada eternamente empobrecida. E por se a brecha salarial fora pouco, a clase traballadora soporta a precariedade no tipo de contratación que maioritariamente é a tempo parcial e eventual, cunha duración media inferior a 7 días e moi ligada á temporalidade do sector servizos. O desemprego superior ao 20% cunha maioría das persoas desempregadas de longa duración que afecta a persoas de máis de 30 anos, é dicir, aquelas persoas con cargas familiares. Por non falar da total ausencia na súa intervención de calquera referencia a traballar a prol da igualdade de xénero, empezando pola igualdade salarial e o dereito á promoción da muller a postos de responsabilidade tanto na administración como na empresa privada. Tamén votouse en falta na súa intervención a manifestación de algún compromiso concreto na loita contra a violencia de xénero, máis alá de xeneralidades sobre a importancia da prevención ou de non utilizar este drama partidariamente. Ni unha proposta, nin unha iniciativa, nin compromisos orzamentarios con esta loita. Pero a Xunta, lonxe de establecer políticas encamiñadas a superar a secular discriminación salarial de Galiza, aplica a mesma aos seus traballadores e traballadoras públicos, copiando as conductas máis escravistas da empresa privada. Descontos por enfermedade, aumento da xornada anual, recortes salariais, reducción dos cadros de persoal. Políticas públicas en recursos humanos que teñen a súa máis vergoñenta actuación na precariedade dos servicios de prevención e loita contra incendios forestais e concretamente na situación precaria do persoal de SEAGA. Igual sorte corren os nosos sectores productivos tradicionais como a agricultura, o sector lácteo, a pesca ou o marisqueo. Sectores sometidos aos designios das grandes multinacionais do sector que tiran os prezos facendo imposible a sostibilidade de granxas e barcos en beneficio da gran industria, provocando o peche das explotacións agrarias e leiteiras galegas e o desguace da nosa flota.
A inacción da Xunta fronte á morte dos nosos bancos marisqueiros por mor da alta contaminación provocada por décadas de vertidos incontrolados ás nosas rías e ríos leva a que a Xunta que vostede preside estea disposta a prorrogar a concesión a Encel Nosa para que siga a contaminar a pesar das advertencias da Unión Europea e da reclamación popular desa sociedade que agora di querer escoitar e dar resposta. Sin embargo, toda esta desfeita que ia servir para mellorar as contas públicas levou, como mostran as contas da comunidade autónoma, a multiplicar por máis de tres a débeda que deixou aquel demo de bipartito que sei que había que votar porque gastaba moito. De nada vai servir xa esta campaña de maquillaxe institucional, como de nada serve seguir secuestrando a televisión e a radio pública e comprar con fondos públicos o silencio dos medios privados. Porque a sociedade puido nestes terribles anos comprobar como Partido Popular, tanto en Madrid como en Galiza, menten sobre a realidade que o pobo está a vivir. Porque non se pode convencer a unha maioría social que perdeu tanto nestes últimos anos de que está enganada, que non é certa a fame que pasa, nin as penurias que padece, que hoxe vivimos mellor que nos anos do bipartito. Unha sociedade que se moviliza en toda Galiza exixindo o fin do espolio da sanidade pública, o remate da discriminación histórica do interior do noso país e que o Hospital Álvaro Cunqueiro recupérese para a sanidade pública de Vigo. Unha sociedade que se moviliza contra a imposición da LOMCE, das clases de religión, da segregación de xénero no ensino, da marxinación da lingua galega nos plans de estudio, defendendo unha educación pública, gratuita e universal, que garanta a gratuidade dos libros de texto e a dotación axeitada dos centros educativos, tanto en persoal docente e auxiliar como en servicios e medios. E para mellorar o futuro da economía galega e o futuro da cidadanía máis vulnerable, que segundo di é o seu máximo interese, a partir de hoxe, se ve que hasta hoxe non, só se lle ocorre baixar impostos. Baixar impostos directos incluídos o IRPF, é dicir, recadar menos, o que significa aumentar as desigualdades, xa que os impostos, especialmente os impostos directos, en función da renda, poden garantir que os servicios públicos esenciais cheguen a toda a poboación e se avancen a igualdade de oportunidades, convertendo en dereitos o que vostedes tratan como caridade. Pero vostedes prefiren facer propaganda coa rebaixa dos impostos para despois hipotecar o noso país durante décadas para pagar as grandes empresas as concesións de obras públicas coa proliferación da fórmula de colaboración público-privada. Señor Feijóo, co seu goberno Galiza perdeu influencia económica, influencia política e influencia demográfica respecto ao Estado e respecto a Europa. Por certo, ningunha referencia máis aló das consabidas axudas puntuais á natalidade, a iniciativas que garantan a protección tanto da maternidade como da infancia. A xente sábeo e falou claro nas eleccións municipais. Por iso non paga pena debaterse a nada con vostedes, porque nada van cambiar. Porque o Partido Popular se ha pasado, aínda que por un ano máis vai a manter a capacidade de seguir repartindo sufrimento ás gallas sobre a ciudadanía galega. E agora, señor Feijóo, no último ano de legislatura, vostede pretende vir a desesperada, renegando do feito, como se as políticas aplicadas hasta agora pola Xunta foran alleas a vostede, como se vostede formase parte desa maioría social agredida. Isto reflicte o gran desprezo que vostede sinte pola intelixencia do pobo galego. Loitan por manterse no poder, conscientes de que é a única baza que lles queda para intentar librarse da cadea. O círculo da xustiza péchase sobre o Partido Popular. É unha incógnita é saber quen do PP e do réximen podre se librará ou pagará a corrupción coa cadea cando o poder político se xa rescatado pola cidadanía honrada. Ante este panorama, só cabe actuar con urxencia para salvar Galiza. Se realmente cree neste país, en as súas xentes, deixe que fale o pobo. Señor Núñez Feijóo, se realmente quere garantir que as súas políticas están apoiadas polo pobo galego, que todo o que fixo hasta ahora non era responsabilidade súa,
e que tuvo que cesar algunha conselleira porque iba por libre privatizando sin que vostede conocera nada, porque vostede practica políticas para a maioría social, pois o primeiro que ten que facer é dimitir e convocar eleccións, porque hasta ahora levou un goberno moi contrario ao seu discurso. Polo tanto, eu lle aconsello que si realmente quere defender os intereses da maioría social, dimita, presente un programa que vaya a cumplir e non unha propaganda que só sirve para distraer. Pero eu sei que non o vai facer, porque vostede e o Partido Popular saben que xa non teñen futuro. O futuro das mulleres e dos homes de Galiza depende das persoas que apostamos pola unión da esquerda na defensa dos dereitos da maioría social e dos dereitos nacionais de Galiza. A emerxencia social e nacional non deixa lugar a partidismos. Os intereses partidarios, por lexítimos que sexan, non poden imposibilitar a unidade de acción ante o sufrimento do pobo galego, a agonía da nosa lingua, a discriminación das nosas mulleres, a inmigración da nosa mocidade, a desertización do rural galego, a privatización da sanidade. Non hai excusas para opor a unidade. E me dirixo a toda aquela sociedade que ve na unidade da esquerda e na defensa de Galiza unha oportunidade nestas eleccións ao Estado para que Galiza sexa a quen de defender os seus intereses e que non os impoñan desde Madrid as condicións que se apliquen en Galiza. Non hai excusas para oporse a unidade. Non hai cabida para outro goberno do Partido Popular, porque a xente do común non nos perdoaría que a división política permitise que o réximen podre seguise a esmagar a cidadanía e arruinar a nosa nación. Xa para rematar, quero ler un pequeno poema, unha parte do poema de Joao Apolinario, no seu poema Morse de Sangue, que o que lle puso música Luis Cilia e que di: é preciso avisar a toda xente, transmitindo este morse de dores. É preciso, imperioso e urxente, máis flores, máis flores, máis flores. Máis flores necesita Galiza para barrer a corrupción das institucións. Máis flores necesita Galiza para que chegue esa primavera que, con sorte, ateremos aquí no próximo outono co Partido Popular na oposición e prácticamente desaparecido. Galiza necesita políticas novas. Parece que algún diputado do Partido Popular falle gracia a situación trágica que vive o noso país. En concreto, e é triste que sexe alguén que está aquí e que pertenece a Ferrolterra, unha comarca castigada especialmente polo Partido Popular, unha comarca que por favor especialmente enganou o Partido Popular prometéndolle a defensa dun sector fundamental como é o sector naval e que acaba de lapidar negándolle a inversión no dique flotante. Non se ría, teñen moi pouco tempo, que talles un ano de risa, dentro dun ano nos reiremos os demais. Grupo Parlamentario de...